A Pobra contará con 150 prazas nos obradoiros de verán Móvete. Desenvolveránse do 23 de xuño ao 5 de setembro e o prazo de inscripción xa está aberto. O verán achégase e os concellos do Barbanza están a ultimar os detalles dos obradoiros de conciliación que se desenvolverán durante as vacacións escolares. A Pobra do Caramiñal presentou esta mañá a súa proposta protagonizada polo obradoiro Móvete 2025. Hoxe abriron as inscricións deste campamento estival que se desenvolverá no CEP Salustiano Reieiras. Este é un servizo que poñemos en práctica con unha dobre finalidade. Por unha banda, facilitar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal das familias e, por outra, a ofrecer unha alternativa lúdica para todos os nenos e nenas durante as vacacións. Este obradoiro vai a ter un horario de 9 a 2, pero tamén vai a contar co servizo de madruga e comedor para as familias que así o precisen. Ofertamos 150 prazas que serán otorgadas atendendo a distintos criterios que veñen determinados nas bases. Por iso resulta de grande importancia ler con detenimento todas estas bases e facilitar a documentación que se require. Está pensado para crianzas de 3 a 12 anos e esta edición do OBT realizarase do 23 de xuño ao 5 de setembro, de luns a venres. Establecese catro períodos nos que as familias van poder facer a solicitude de inscripción. O primeiro período é o que corresponde ao período non lectivo de xuño e que vai dende o 23 ao 30 de xuño. O segundo período vai dende o 1 ao 31 de xullo. O terceiro vai dende o 1 ao 31 de agosto e, por último, o cuarto período vai dende o 1 ao 5 de setembro. Para formalizar a inscripción é preciso presentar unha documentación obrigatoria e poden coñecer os documentos precisos en detalle na web apobra.gal ou a través das redes sociais, onde estará colgada toda a documentación. A documentación obrigatoria será a solicitude de inscripción completamente cuberta e asinada, o DNI de ambos proxenitores e a tarxeta sanitaria da ou do menor. Ademais desta documentación obrigatoria, co fin de poder valorar os diferentes criterios que poden dar acceso ás prazas, hai que presentar unha documentación complementaria. Como pode ser o padrón, documentación que acredite diferentes situacións como violencia de xénero ou familias en situación vulnerable ou non estar empadroado no municipio pero si traballar nel. Haberá tamén diferentes prazos. Ata o 30 de maio é cando remata o prazo de solicitude de inscripción. O 6 de xuño publicarase a lista provisional. Nesta lista provisional as familias poderán comprobar se están admitidas de forma provisional a través do código que se lle entrega, o xustificante que se lle entrega unha vez mete a documentación a través da sede electrónica ou do rexistro, da oficina de rexistro. Con este código que se lle entrega poderán comprobar se están na lista provisional de persoas admitidas. Dende o 6 ao 12 de xuño será o prazo para facer o pagamento das taxas. E o 16 de xuño publicarase a lista definitiva. Os prezos serán os mesmos que no pasado exercicio. Xullo e o mes de agosto, o segundo e o terceiro período, o prezo é de 70 euros por cada un dos períodos e o prezo para os períodos non lectivos de xuño e de setembro será de 15 euros por cada período. A bonificación para segundo irmán será do 50% e será de balde para a terceira ou terceiro irmán. Este obradoiro conta con financiamento do Plan Corresponsables. Para resolver dúbidas ou obter máis información pódese consultar a web municipal, visitar o Servizo de Igualdade da Pobra ou chamar ao 981 83 2764 extensións 5 ou 6.